Os bancos marisqueiros de Noia tiveron que paralizar a súa actividade debido á presenza de toxina. As últimas análises deron niveis moi altos, o que obrigou a confraría a suspender temporalmente o traballo no mar. O sector marisqueiro non está lucindo boas expectativas nesta última tempada. O luns, a confraría levou mostras de produto á empresa Intermar e o martes confirmouse o peor. A toxina superaba os niveis permitidos. O luns levámoslle mostras a Intermar, o martes dou bastante alta a toxina, dou entre 75 e 120, no noso laboratorio tamén dou 100 e pico, optamos por cerrar os bancos porque unha que as conserveras non queren tan alta a toxina porque o cocelo ainda lle sube máis e non iban comprar, pois o mal tempo tamén en contra, polígonos aí na entrada da ría, polígonos de Batea, de Mexillón, todos cerrados. A situación non é mellor na entrada da ría. Segundo os datos do laboratorio, en zonas como Esteiro ou a Creva, os niveis chegaron ata 300 microgramos por kilo, o que obrigou a unha reunión urxente na confraría. Dixemos do laboratorio que aí fora en Esteiro e na Creva, aí na entrada da ría, que había entre 160 e 300 de toxina, toda en contra, vento de fora, optamos por, onte tivemos unha reunión urxente, e optamos por non ir, a ver se luns podemos ir, eu penso que sí, pero, a ver os analíticas que vamos facer, hoxe levamos a Intermar, alá, e o venres seguro que van tamén pedir, e incluso domingo o noso laboratorio vai no facer para ir máis seguros o luns, ojalá que o luns poidanos ir. As previsións non son as máis optimistas. A campaña podería verse afectada se a toxina e o mal tempo persisten. As previsións non son moi boas, non? É ganar un xornal, a ver, agora se vai crecendo tamén con que a toxina suele crecer un pouquinho máis o berberecho e a ameixa xapónica, que hai moitísima, casi na talla comercial, moitísima. E, a ver se aguantamos hasta xaneiro e despois miraremos como están os bancos marisqueiros. Pero agora, como che dixen, é facer un xornal, traer un sueldo para casa na mañán e ir traballando, que non veña máis a toxina, nin riadas. E son os factores sempre que a experiencia de todo o mundo sabe que pode dar ao traste a campaña, ainda así vai ser unha campaña regular, penso eu, non moi boa, pero é o que hai. Se a situación se alonga, as perdas serían importantes tanto para os mariscadores e mariscadoras como para a propia confraría. Pérdidas para todos os mariscadores e mariscadoras e pérdidas para a confraría, grande. Tamén agora, cerrar cautelarmente decisión da directiva urxente é moi bo porque imagínate que vamos a mariscar e temos que tirar todo ao mar. Con temporal que hai, os mariscadores traballando e tirar todo ao mar, senta fatal, que eu levo moitos anos e sabemos todos que senta fatal. Ora, se a precaución é non collelo porque está alta a toxina, pois está aí no viveiro para todos para os próximos días. A confraría confía en poder retomar a actividade a vindeira semana, sempre que as novas análises confirmen unha melloría na calidade da auga.